nosas chemineas e lareiras. O furacán Kirk está a piques de chegar, con el frío tamén, e non queda outra que quentar a casa. Están vendo en directo o noso desenfeluxador, José Benito, pois poñendo a punto unha lareira aquí nun bar de Ordes. Así que ide mandando as vosas consultas para él, porque en canto remate o traballo vai estar aquí con nos en directo no platón. Moi boas tardes, neste plano a cheminea, e está aquí. Que é o que temos que ter a punto porque chega o furacán Kirk, chega o frío. Uy. Hola. Xa chega o desenfeluxador, José Benito. E con banda sonora, encanta. Chin, chin, cherín. Chin, chimenea, Se non me acordaba disso. Dalle, que libras. Ui, non sei, a ruleta non. Aí. Que elegancia, Home, que vende limpar unha lareira xusto aquí. Pero mira, o pincel, aplauso, por favor. Para José Benito. Desenfeluxador elegante, Pero houbo cambio de look xa, Bueno, como veño de traballar, pois é máis non é tan elegante. Digamos, non? É boa idea para limpar chimeneas vestir de negro, É boa idea, sí. Boa idea, mellor que de branco, Exacto, sí. Bastante mellor o negro, o color moi O que apropiado. creemos que boa idea é, agora que chega o frío, pois estar pendentes das nosas chemineas, das nosas cociñas de leña, das nosas estufas como a que está aquí, porque é o momento agora de miralas, non? Bueno, xa deberían Xa estar vamos miradas, tarde. porque agora, mira, temos aí un temporal non que nos ven aí á volta da esquina, e entonces, pois, deberían estar preparadas. A mellor época sempre durante a primavera, cando xa deixamos de usala, pois xa facerlle o mantemento e temos a lista para cando veña o inverno, cando queira. Pero se faz en primavera, depois parece que xa cando volvo ao inverno que vai estar outra vez manchada. Pero se non se fixo o lume, Claro, non se vai manchar. se non se utiliza, non, en verán? Todos os anos, ti dis todos os anos. Todos os anos. Por normativa, todos os anos, por exemplo, esta estufa ten o seu manual que ven con ela, donde pon que hai que facer un desenfeluxado como mínimo unha vez ao ano, por normativa é unha vez ao ano. Pero aconsellable cada canto tempo? Unha vez ao ano. Por Unha vez sentido ao ano común, como pouco. unha vez ao ano. Isto hai que facelo antes de que chegue o momento de prendelas e facelo de verdade alguén que este habilitado para iso, porque logo podemos levar algún disgusto como o que lle pasou a coñecidísima Britney Spears, que tamén parece coitadiña que todas llevan a ela. Non sei se o vistes, pero quedou sen pestanas e sencellas. E pouco foi, precisamente por estouparlle ou non sei, algo así, unha cheminea, non? Que tiña na súa casa. Sí. En mal estado, Explotou claro, na cara, non? Pon aí, non? Que o lume explotou na cara. Non é exactamente unha explosión, pero é algo que pode ser máis habitual do que podemos creer. Por exemplo, nesta mesma estufa, se temos no momento que está ca porta pechada, tiros pechados, e ainda encima temos a chimenea atascada, o lume está ardendo aí moi despaciño, moi contido. Queimando moi pouco oxígeno. Entonces, o que temos dentro da estufa, agora por normativa, por unha normativa europea que se chama o Ecodesin, pois teñen que ter un sistema que queimen tamén os gases. Pero o que estamos nese fume que se nos acumula dentro da estufa, o que estamos tendo moitos gases que son igualmente combustibles, que é o sólido. Entón, no momento en que nos achegamos e abrimos a porta, o que facemos é que entra de momento un montón de oxígeno. Entón, o que se fai non é unha explosión, pero si é unha deflagración. Todos eses gases que están contidos no interior do fogar deflagan de golpe, empezan a arder de golpe. Entonces eso pode nos salir unha llamarada hacia fora se a chimenea non é capaz de asumir todo ese... Queimou as pestanas e as cellas, pero foi pouco comparado co que lle podía pasar, porque, claro, podía terse quemado a cara e o corpo inteiro. E os ollos, eso sí, é algo moi importante, pero normalmente se a chimenea está ben instalada, se a estufa está ben instalada, o conducto está ben mantido en boas condicións, no momento que abrimos a porta, entra oxígeno, e ese oxígeno, aunque haxa unha deflagración, pois vai non asumir a chimenea. O propio tiro da chimenea é o que vai conseguir que pase eso. Que o que pasa? Eso moitas veces dá síntomas, como, por exemplo, que ao abrir a porta en condicións normales, sin que pase eso, pois xa nos empeza a aparecer fume, como que nos rezuma o fume hacia fora. Pero, tú se tes aquí posto e hai fume, é que algo está mal, porque o fume non pode estar aí, o fume ten que ir para dentro. O fume ten que estar
dentro da estufa e dentro do tubo. Preferentemente, despois de que a estufa está en orde de funcionamento, cando xa leva unha anaco encendida e xa ten temperatura suficiente, non temos que ver fume dentro do cristal. Simplemente a llama Si limpia. vemos fume dentro do cristal, mala Claro, o que señal. pasa é que nos imos acostumando, hai moita xente tamén, que o mellor é nova ou neófita nas estufas ou nas chimineas, compra casa, etc., e non sabe como funciona. Entón, vamos a aprender cales son os métodos para limpar as chemineas, as estufas, as lareiras, os métodos vos, claro, os malos, Os vos. non os queremos aprender. Vale, pois, sí, nada, por exemplo, nunha estufa destas, que é unha... Esta é de leña, non? Tú Unha metes estufa aí- tú perfectamente metes aí válida. leña e queimas leña, Sí, nesta sería unha estufa de leña, entonces o que temos que facer é acceder á chimenea a través do fogar e limpiaríamos, no 99% dos casos fais así, iríamos metendo, Tens que meter cepillando... por aquí por abaixo, non por arriba. Hasta arriba. Non, porque, por exemplo, esta xa o primeiro Claro, que temos un que coma facer estes, é desmontar uns deflectores que temos aí, porque con eses deflectores o que están facendo é alargar o recorrido dos lumes, dos fumes dentro da estufa, para deixar máis parte do calor dentro da vivenda. Por normativa estamos falando que teñen que ter 85% de rendemento, como mínimo. Entonces, esta estufa, que seguramente terá ese 85% de rendemento, se tuvésemos o lume ardendo e o fume salindo hacia o tubo, non conseguiríamos ese rendemento. Entonces, a estufa incorpora unha serie de deflectores que, bueno, teríamos que desmontar para poder acceder e meter o cepillo hacia arriba. Pero vamos a ver se o podemos ver. Se te metes tú xa polo tubo para arriba, eso xa é espectacular. Se o vemos aquí, pues, esto está tapado. Eso é digno de ver, Sí, sí, sí. É case Houdini. Si necesitas que axudemos ou algo... Nada, é un pouco complexo porque de Claro, hai que vermiculita... saber. Que precisamente esa é outra das preguntas para instalar, para levar o mantemento deste tipo de calefactores ou as chemineas e máis, hai que estar habilitado para facelo, non o pode facer calquera. Sí, exactamente. Isto é algo que tamén se fai un pouco alegremente ás veces e hai sancións importantísimas, non? Claro, isto é unha profesión regulada, efectivamente, depende da Consellería de Industria, entonces, tanto a empresa como o profesional que fai o traballo, pues, ten que ter os coñecementos apropiados para saber que está facendo ben a súa profesión. non? Hai unha responsabilidade tamén aí, despois, Claro, hai unha responsabilidade e todo. Que é o que pasa? Cando un mesmo, un veciño, un amigo, un compañeiro fai unha limpeza dunha chimenea ou unha empresa non habilitada fai unha limpeza dunha chimenea, estás expoñendo a unhas sancións moi grandes. Pois, si non recordo mal, a partir de 60.000 euros. Carai. Que, Bueno, pero que pode levar consigo accidentes Se non gravísimos. si pasa en Galicia, claro. que todos sabemos un pouco facer de todo, se non coñecemos a alguén que sabe facer un pouco de todo. Claro, exacto. Isto require unha serie de coñecementos bastante complexos, sobre todo o tema da dinámica de fluidos, da combustión en sí, pero aparte hai que coñecer pois, o funcionamento dunha estufa, as distancias de seguridade que ten que guardar, por exemplo, este conduto, é un conduto simple parede, Porque se vai por dentro da parede ou vai por fora? Neste caso iría por fora, polo menos na estancia na que está instalada. Pasar polo teito, entendo xa. Claro, isto aquí podémoslo ter completamente recto hacia arriba ou podemos Telo ter así na casa non é recomendable, non? Que se haya o fume por aquí, non. Hasta a altura do teito aquí solen ter un codo para onde se meten na parede, entonces tanto a distancia de seguridade da estufa venos no propio libriño da estufa, Que non? Suele ser precisamente un é a metro, causa un da abanico. maior parte dos incidentes que existen, non? Que pegamos todo moito as estufas, pois o sofá aí a carón da estufa, Claro. que non debería facer falta, se a estufa funciona ben, terá que quentar toda Claro, a casa, si non? Ou a maioría. temos, por exemplo, o desenfeluxado, o que prevemos é que haxa lume na chimenea, non? Entonces, se cumpren as distancias de seguridade, esa distancia que hai que ter vai nos evitar que no normal funcionamento da chimenea, con fumes a 100, 150 grados, non poida queimar ningún material combustible que poida estar Que pasa moito. nesa radio de acción. Sí, sí. Que é o que pasa Isto pasa a cando... temperatura, claro. Claro, isto uns 100, 150 grados pode chegar a ter en funcionamento normal. Pero que é o problema? Si aquí neste punto do tubo temos feluxa acumulada e nos prende lume, empeza a arder aquí. Entonces este tubo pasa a ter como mínimo 300 grados e pode chegar a 1000 grados. Ou máis, claro. Entonces, por exemplo, unha viga de madeira, un armario, calquera Sí, cousa un trapo que teñas aí apoiado a esta cerca. distancia que pode parecer moitísima, pois é Xa pode susceptible de prender. salir Pode prender. ardendo. Moito. Entonces, temos o incendio xa non na chimenea, sino dentro da casa. E xa o comentamos algunha vez, pero é esquecino, para evitar a feluxe, que tipo de madeira podemos empregar e cal non.
Pois temos que utilizar sempre leña seca. Eso é o principal objetivo. Bueno, un día mediramos aquí a humidade da madeira para recomendar, claro, cales son os tronquiños que si se podían... Ten que estar... Pois para que esteña seca a leña esta semana hai que tela moi ben gardada, Hai que tela moi ben guardada nun sitio apropiado e parte tamén das obrigas dun usuario, de calquer cociña, estufa, chimenea. Un requisito moi importante é iso, ter un local habilitado para ter a leña, que ten que ser un local ben ventilado, no que a leña se poida conservar en condicións óptimas. Hai xente que incluso ten o cesto cunha pouca de leña cerca da chimenea. Sí, eso, máis ben... Para que vaya secando máis. Ese, lóxicamente, eu teño que ter algo de leña á man para ir metendo. Que pasa, non recomendas moito ou que? O que non podo facer é ter a leña verde, porque non a cortei a tempo, porque non a merquei a tempo, polo motivo que sexa, tela verde e querer secala en un día ou media hora, ou que sexa. Vale. O secado da leña para queimar non é só a perda da humidade, senón que é un proceso de curado. Producense cambios na propia madeira. E leva o seu propio tempo. Perdón, claro que falabas de ter a madeira nun sitio ventilado. Estamos vendo un ventilador. Estos son sistemas que fan, digamos, para as estufas, para expandir máis esa calor, non? Non sei que opinas disto. Sí. Ben, aquí non están moi popularizados, pero é un sistema perfectamente válido. Hai moitos tipos de estufas e chimeneas que xa incorporan unha ventilación forzada. Non é o caso, non? Entón, por exemplo, esa ventilación forzada nunha estufa o que nos vai facer é distribuir ese calor máis facilmente pola totalidade da vivenda ou da estancia na que está instalada. Entón, basicamente, eso no que consiste, neste caso, serían poñer o ventilador aquí e aquí, entón, o que nos vai facer é circular o aire sobre a parte máis quente da estufa. Pero tú tes isto no teu salón, tal como está así, non? Estos que están así, que vai tú á vista, non? Sí. O calor realmente por onde sale para dar calor á estancia? Pois, isto, ao ser unha estufa, o calor sale pola totalidade... Sale por todo? Pola totalidade das súas Non é paredes. que saia máis por aquí por diante que sale igual? Sempre vai sair máis por diante, pola parte superior, lóxicamente, vai ser a parte máis quente. Estas rexilliñas que ten aquí, pois son para favorecer a convección natural, por abaixo ten outras, entonces... O sea, por abaixo tamén sale o calor? Non, por abaixo entra o aire, por exemplo, neste local tan grande, pois o aire, se a tuvésemos funcionando e puidésemos ver o aire como circula, pois o que fai coa estufa é que viría a ras do chan hacia a parte de abaixo, aquí quentaríase pola propia convección natural da estufa e veríamoslo salir outra vez hacia la que entra o aire frío, o máis frío por abaixo. Claro, o máis frío ven a ras do chan, a cara á estufa, na estufa, como é unha superficie quente, ese aire quéntase e, digamos que creas unha circulación de aire naturalmente, unha convección natural. Que pasa? Cando poñemos un ventilador, algunha cousa desos, pois favorecemos ou aceleramos que pase iso. E tú que madeira lle recomendas? Bueno, por aí estou vendo que hai, unhas ramiñas de tuller, cipreses, algunha cousa desas. Non gusta. Non é unha madeira moi recomendable. Non vale calquera cousa para meter aí. Claro, o ideal, se se merca, pois é sempre comprar leña seca, pero dentro da medida, pois, madeiras duras. Pero que tipo de, a ver, dime árboles. O carballo, por exemplo, máis cara, claro. O salgueiro, abedul, son máis baratos, incluso o eucalipto, se está ben seco, o que pasa que arde moi sinxelo, pero tamén dá moita calor. O piñeiro, se está ben seco, non hai ningún problema por queimar piñeiro. O problema do piñeiro, que é o mismo que o das tullas e dos cipreses, é que son árbores moi resinosas. Entonces, se esa leña queimamos verde... Vai quedar moito residuo aí, non? A resina vaise nos evaporar. Non se vai queimar, vaise evaporar. E entonces, vai circular ese vapor por aquí, ao ir enfriando, pois vaise quedar... Pero ti cal é que me recomendas? Carballo? Sí, carballo sí, o que pasa é que, lóxicamente, non hai suficiente carballo para queimar solamente carballo. Bueno, logo falando de encarecer ou non ese proceso, é certo que, sobre todo agora, que estamos agardando que veña Kirk e todas as súas consecuencias, hai moita xente que cando pasan estas cicloxéneses que deixan, lamentablemente, pois tanta desfeita no monte, aproveita para ir collendo esas madeiras que se atopan, sen saber moi ben nin de que árbores se tratan, digamos, e non todo vale, non? Hai que poñer un poquinho foco niso tamén. No monte non suele ser moi problemático, pero sí que, por exemplo, nos cierres das casas, nos propios xardís, nas fincas das casas, pois a veces hai árbores decorativas de xardiñería que realmente non sabemos se é unha madeira boa ou mala.
Entonces, se é moi pouca cousa, pois unhas ramas, unhas cousas, pois deixalas secar ben, ante a dúbida deixalas secar ainda máis, e non debería haber problema en sí por aproveitarlas. Sí, pero por probar igual non paga para pena. o lume. Pero a veces pasa eso, temos unha madeira que é totalmente contraproducente, que ao mellor pois ou é de Sudamérica, ou é de África, ou é porque pode estar no noso xardín, por exemplo, unha palmeira non é nada recomendable queimar. E hai un montón de casas con palmeiras que poden... O barato sale caro. Sí, desde logo, é mellor tiralas, compostalas ou facer iso que se teñen a facer que non meter no lume para aproveitar. Pois a leña ben seca, acordarse a tempo destas cousas, ter as chemineas limpas, e sobre todo chamar a algún profesional que é o que debemos facer. Eso sempre profesionais. Moitísimas grazas. Que ben explicado, sí, señor. Moi ben. Dale un aplauso, que fixo moi ben. Unha maravilla, deixamos lo que temos do traballo estes días. De contado, imos analizar con os abogado Luis Peno o acontecido a fin de semana na Coruña, onde os ultras do Málaga e tamén do Deportivo protagonizaron varios episodios moi violentos.